Vimos as fotos, pero temos que facernos unha composición do lugar, analizar todo, e despois Vamos che miralo. decimos. Sí, de ir para dentro. Pois xa que é tan fan de Rosa, que lle fan aí unhas preguntas que nós vamos ver o que temos que facer. Vamos a mirar, vouche explicar, e a ver, eles xa foron a mirar, non sei, que non me critiquen, porque isto está como está. Pero, bueno, espero que non hai de ter problema con eles. Non, home, non son rapaces fantásticos, son moi traballadores e, de feito, sempre aportan ideas moi boas, Pois que van iso- ser boas para ti tamén. Iso que así quero que sean vos. Saberás que lle vas a acabar collendo cariño. Ata Ti crees? Sí, teño yo eu. E mira Bueno. que non me fan romper a cabeza. Bueno, no, pois, ti confía que saberás tamén se hai que poñer as pilas, tamén as puño, A ver como responden tamén os obreros, porque o litos é moita tal, pero a veces ponse un pouco terco. A ti poñente de volta media, e a min iso non me gusta. Ti xa sabes que a persoa que lle toca dirixir, nunca está a gusto de Xa. todos. Ela, pobre, todo o que fai, a que dice, ela procura cumplilo. Contame, que temos que falar da obra tamén. Esta é a túa casa, vives, é túa. Pasou a miña nai a min, e claro, a miña filla quere vir para aquí a vivir. Quería restaurala así un pouquiño para que a miña filla poida vir a vivir canto antes. Teremos que pintar. Sí, a chimenea tamén hai que arranxala un pouquiño, e despois aquí diante a ver se se pode poñerlle algo, quitar isto, porque isto xa meras que está mala cara. Bueno, a verdade é que esa lata aí colocada, esa chapa... Pero iso aí queda feo. Entonces Rosa dixo que iso había que quitalo. Ti faz as cousas mellor que as miñas, sempre tes Eu penso que ti me vas a facer aí cousa bonita. Eu admiro moitísimo o traballo dela, o que fai ela, os resultados son maravillosos, e, bueno, penso que non me dea unha desilusión. Bueno, pois ainda hai choi, habrá que lavarlle aí a coberta da casa, pintala. A casa pode pintar a Matías, que dice que a pinta moi rápido, o tellado tamén pode lavar el, que dice que o lava moi rápido. Pois o Matías xa lle a facer falta toda a semana para pintar a casa. É un ben lote de muros, non sei se anduveron a tiros ou hai aquí, está máis furados aquí que... Voulle pedir aí cemento litos, como se fora para facer unha casa, que ten aí un lote de muros para enfoscar. E depois habrá que mirar que se fai ali ca capilla aquela, non sei que merda é aquilo. Pois habrá que lavar o tellado... Que lavar, iso habrá que arrancar e botar un novo que lle imos facer aí. Sí, pois é porque non tiramos a casa de unha nova tamén. Home, tirar non, pero non sei. Máis que facer tampouco temos, senón, como vamos deixar así, non ves que eso está todo roto, que lle fai agua por todos lados. Aquela chapa rosa non sei se quererá así tampouco. Pois que veña con unha pata de cabra, que aquí tela. É verdad. A Rosa ben sei eu que esa pedra aí pegada que non lle gusta. Pero xa está posto, unha vez posto, xa non se quita. Nosotros temos bastante que fazer, temos que buscar os muros, temos que amañar todo por aquí, a casa, pintar, lavar o tellado. Xa temos moito. Nós xa debíamos vir ver o choio a que fixera todo rosa. Efectivamente. Pero se posso calcular os metros de muro que hai, máis a altura que ten, hai moito que fazer, Agora, o que sí creo é que o segundo punto de actuación debería de ser este xardín, non? É o Sí, peche. quero lle quitar esa rede, quería aproveitala. É facer un peche máis bonito. É facer un peche máis bonito. Usar madeira, retiramos xa a alambrada e podemos guardar mismo nese pendello, non? É un almacén. Aí non hai nada. Queremos usalo como churrasqueira, porque no verano, a ver, pasar, e va todo eso. Merece un xardín en condicións. Eu creo que é super necesario. Pero aí dá má sensación que esa parede é pedra pegada, non? Eu creo que sí. Bueno, aquí facíanos falta colocar a tella tamén, Ten o tellado moi mal, entraba agua por todos os lados, tiña os paus todos podres. Entonces queríamos tamén a ver se o podemos arranxar un pouquiño. Vese que é pedra da zona, Sí. habrá que lavala, recuperala, pero non é tradicional, feita con mampostería tradicional. Eu quería facer así como un lavadiño, que por atrás tamén está de ladrillo. Sí, xa o vin cando chegamos, no? A Esta. parede de atrás de ladrillo ten crimen, Ai, é moi pequeniño. É pequeniña, pero claro, entra agua por aí arriba, entonces Home. claro, había que facerlle se podía saber arranxarme aí algo, para que, ao facer aquí, aunque sea para facer un cacho de costilla, que salir o fumo para arriba, que non quede... Non, se razón tes, pero tes con todo o que dixeches. Pero non sei que ti vas a facermo, Rosa. Do pouco que poidamos botar unha manciña, eso axuda ya a ela e aos obreros un pouquiño, aunque protesten un pouco, pero bueno. Ti pensa, 5 días, en 5 días temos que facer a casa, pintala, faláchesme de reparar unha chimenea, dun soportal na entrada, dun peche, dunha zona de lecer, dunha churrasqueira, botar un tellado. Tás ali un peche de bloque que tamén facía falta Sí, un había que salpicado. darlle un salpicadiño. Quedo sin aire, Penso que si me fixo un pouquiño pesada, porque lle pedín tantas cousas, ela xa me dixo para, porque... Pero bueno, eu penso que ela como vai a facer. É complicado poñelo recto, pero máis complicado poñelo torcido. Casi, casi. Eu ladrillo está mal postos non vi na miña vida, eso está máis torcido, pois habrá que foscalo, habrá que recebalo ou
non sei, tiralo en baixo. Home, ese peche habrá que poñerlle unhas madeiras aí, un peche ben feito, non? E a mesa aquela non ten nin bancos, bueno, ten un. E que vas facer tú? Home, virá algún día Carlos, non? Ou xa non traballa aquí? Aquí dixeron 80 veces que vai vir Carlos e non veu. Entonces, que con Carlos non conte. Pois se non ven, nós vamos facer o noso traballo, salpicar por aí, pintar a casa e despois non vamos facer o noso traballo do carpinteiro. Eu entendo que Carlos virá que non vai estar toda a vida de baixa, que se foi un pé, tampouco será cousa de outro mundo. Pois nada, vamos a ver se vemos a Rosa, a ver o que di ela. Bueno, eu agora vou falar cos rapaces, a ver se o ven viable. Bueno, eles a veces tamén van a mirar o chollo e dicen que é moito, moito, moito. A ver, aquí hai que traballar, hai que Como- as cousas hai que facelas. Como se nota que me sigues? O Galicia bonita non a perdo. Eso, non. Notase, notase que estás Estou aí aí do meu a- equipo, ti aí estás no estamos meu aí. equipo. Ganaches moitos puntos, pero a obra é moi grande. Tamén outra cousa, che quero dicir. Mais, Sí, se pode, Rosiña. Dime. A mesa esta, quería Sí. cambiala de xeito. Movela. Ten un banco, falta o outro. Traballan moi ben ca madeira, e entonces a ver se hai unha idea para poder arranxar eso un pouquiño. Hai un pozo que quería tamén Ben. arranxalo un pouquiño, e hai un motor vello aí que iso sabe Dios se se vai a usar ou non. E as pedras estas que hai aquí, se poden arranxar aí por unha esquina calquera. todo, xa che digo que vai ser imposible, eh? Bueno. E se sigo aquí 5 minutos máis, ainda máis cousas me vas pedir. Conto contigo porque te vexo moi metida no papel e penso que eres así como a min, de que mos vas a vixiar toda a semana. Aunque non estea Rosa poñéndolle a orden, vou ter que poñelo eu. Poñerme un pouco firme con eles, aunque se repoñan un pouco, pero teñen que facer o chollo. Marcho que me están esperando, a ver que opinan. Eu chamo-te. Non, xa te chamo eu, Non. A primeira hora. A primeira hora, xa non te vou deixar nin desayunar tranquila. A media mañá mellor, Concha, Vale, media Rosa, mañá. vale, Veña, mija, vale. falamos, graciñas, un placer. Chao, Rosa. Quedei moi contenta que viñera. A ver si ao final, pues, me cumple o meu soño, que tiña gana de preparar todo isto un pouquiño. Que? Como viste esa obra? Bueno, a obra, dependendo do que queiras facer, vémola ben ou mal. Conchi, que ten unha lista que cuidado, Pintar a casa, o soportal que ten diante retirar o tema da chapa e facerlle un novo, ese sardín, o peche, Ui. a churrasqueira, queren facer o churrasco para estar na zona de lecer, mover esa mesa, e arranxar o pozo. Estaba dicindo aí unha lista que, non sei, parecía que non acababa nunca. Ten unha lista moi grande, pero tamén se ve unha persoa moi amable, bueno, pois é moi fan do noso traballo, e eu creo que nos vai entender. Claro, se lle dis que lle arranchas todo, claro que son amables, non van ser amables. Claro. Despois, cando vexen que non facemos nada, Sí, xa non despois. achen tan amables. É mellor dicirlle o que podemos facer, se pode facer máis, facémolo, se non, pois, olle, hasta onde cheguemos. E o personal, Sabedes que, bueno, que Carlos Mancouse está un pouco mellor, pero tampouco non teño seguridade, eso... Home, pois, vale, pois entón nós tampouco temos seguridade en facer as cousas. Manolito, espero, escoita, o traballo vai en función do persoal O que nos dé tamén. tempo faremos, e o que non, queda sin facer. Efectivamente, temos que ter claro que cousas son indiscutibles, que é pintar a casa, lavar o tellado, deitar a zona da churrasqueira e arranxar o xardín e a zona de lecer. Os muros de pedra quedan así, o que hai que retirar é a alambrada, que Conchi sí que me dixo que lle interesaba que lle agardemos, é facerlle un peche diáfano de madeira, unha cousa sinxela. O peche se ven, Carlos. Claro, partindo de que imos estar volos dous, Carlos e Matías. Se ven Carlos non hai problema, pero senón, xa che digo eu que a nós nos dá tempo de facer eso todo. Pois nada, teremos no aire, como sempre, sobre a marcha. No aire non, é o que vos pida compromiso. É que non tens comprensión por Rosa, Adrián. Pois mira, Litos estáche moi calado nesta Despois obra. dísme que non lle digo nunca nada a Rosa, que sempre colle moito traballo. E agora digo yo, e ti estás calado, pois despois non protestes. O que vou dicir? O único que fago é enfadarme é que se faden cousas máis. Eu veño e traballo, anda. Igual temos que falarte máis eu de Nunha subida de ser salario. encargado. Que mando o carpinteiro e faremos o que podamos, e o que non podamos, pois quedará sen facer.